duns 40. Empezamos a grabación. Faremos unha presentación en torno a 40-45 minutos falando do que é o mantemento das instalacións nos edificios e con posterioridade daremos turno non a un turno de preguntas, sino máis ben a un turno de debate, porque a diferencia de outros ámbitos nos que as normativas están moi establecidas, cando falamos de mantemento hai miles de puntos de vista que poden ser moi positivos, moi valorables e, sobre todo, que moitísima xente pode aportar, porque non estamos falando dunha disciplina que sea de altas cátedras ou de contenidos doctrinales, sino que probablemente todos os que estades aquí conectados tedes algunha experiencia que son moi válidas. En algunha situación incluso podemos atopar que son experiencias contradictorias ou solucións contradictorias. Co cual, cando falamos de mantemento, a mí me gusta preferir non falar sempre de preguntas, sino de falar de aportacións ou de debate. En segundo lugar, tamén quería indicarvos un pouco por que xorde este seminario. Eu actualmente estou traballando no ámbito das instalacións da Consellería de Educación, instalacións de edificios de primario, de secundaria, basicamente, de centros de formación profesional, pero previamente traballei en administración industrial. Entonces, cando eu estaba traballando na parte de administración industrial, era bastante, con certa frecuencia, se dirixían a nós técnicos de concellos, en algún caso incluso algún concelleiro, para facernos consultas acerca de como se está facendo o mantemento, os criterios que habería que cumplir respecto ao mantemento das instalacións, porque, aínda que existe moitísima normativa, esta non é sempre clara. É dicir, clara suele ser, o que pasa é que non é tan sinxela a aplicación das mismas. Entonces, eu quedeime con eso, despois, falando un día coa secretaria actual da FEGAM, pois lle propuxen isto porque entendo que pode ser positivo, pode ser valorable para todos vós, de que dende a institución se colabore ou se facilite esta resolución de incidencias que en moitos casos reciben directamente ese nome, porque non chegan a ser problemas gordos, pero sí que como poder mellorar ou como aproximarse á excelencia en canto ao mantemento dos edificios. Que eu xa vos vou a decir que é imposible acadar esa excelencia, pero sí que a un custe razonable se poida acadar, alcanzarse a esa excelencia. Na parte de abaixo das diapositivas vedes o meu correo electrónico, fernando.blanco.silva@xunta.gal, por se despois tedes algunha cuestión, algunha dúbida que poida colaborar ou que poida tratar en algúns casos de resolver ou noutros puntos simplemente orientar, por lo que se vos estaba dicindo, porque en moitos casos non existe nin unha solución única, nin siquiera unha solución indiscutible. Pero, sí, en moitos casos, como aproximarse ao cumprimento desta norma. Entrando xa co que é o xeto deste seminario, indicar en primeiro lugar que é o mantemento. O mantemento sería o conxunto de operacións, as actuacións ou as tarefas para que unha instalación, cando aquí neste caso estamos falando de instalacións enerxéticas, basicamente, ou noutros casos de edificios con un concepto máis xeral, funcionen de forma axeitada. Non existe un límite claro entre o que é o mantemento, que entra ou a mellora, pero, xa se explicará un pouco máis adiante, pero sí que debemos de ter claro, en principio, cal é o objetivo de acadar ou conseguir que funcionen de forma axeitada e, na medida do posible, o máis próximo ás condicións óptimas, que non sempre vai a ser. Entón, para iso, temos unha serie de vantaxes que están claras, é dicir, cando temos un bon mantenimiento, vamos a garantizar o funcionamiento completo dun edificio, isto de forma que as incidencias ou as suspensións de actuación sean mínimas, sempre se cumprirán as normativas, se alocará as vidas das instalacións, e, en xeral, garantimos que os parámetros de funcionamento, cando estamos falando dun edificio, sean os correctos, é dicir, non se podería admitir un edificio onde non funciona o 20% do alumbrado ou que cada 2 por 3 estén estropeados os ascensores ou as escaleiras mecánicas e non se poida acceder a un aula ou no caso dun edificio administrativo, non se pode acceder ao despacho do alcalde ou dun concelleiro ou a un salón de actos.
Estas serían as vantaxes, están claras, non? Ninguén pode presumir de ter un mal mantenimiento. Cales son as desvantaxes? Vale, a máis importante é o custo. Claro, moitas veces estamos asumindo, a xente dice, non quero gastar cartos en mantemento. A diferencia de outras disciplinas onde sí que existen, entre comillas, varitas mágicas en canto ao mantemento, o que atopamos aquí é que o custo de mantemento sempre está asociado cunha garantía de calidad. É dicir, un bo mantemento vai a ter un custe máis elevado, o cual, claro, en moitos casos, pois a xente remiso a gastar cartos neste ámbito. Entón, por exemplo, cando falamos de mantemento, unhas veces oímos probablemente cando hai, sobre todo, cambios de goberno ou de persoas que teñen que decidir, moitos falan de aforrar en mantemento. Eu con eso non estou nunca de acordo. En todo caso, podes falar de optimizar o custe de mantemento e ir a unha situación mellor, pero cando estamos falando de aforrar, en moitos casos o que nos vamos a ir é a unha situación peor, é dicir, se gastamos menos cartos en mantemento, evidentemente o resultado va a ser unha pérdida das prestacións das instalacións. Entón, este sería a desvantaxe máis principal. Tamén dentro do que vos falaba hai uns minutos sobre os tipos ou os límites que non están claros do mantemento, porque non está moi claro cando estamos falando de outra actuación distinta. Temos aquí tres tipos basicamente de mantemento, que sería o mantemento preventivo, correctivo e o rediseño, mantemento mellorativo. Aquí, cando estamos falando do mantemento mellorativo, xa podemos discutir se trata de unha actuación típica de mantemento ou realmente estamos falando de unha rehabilitación, non? Pero bueno, tamén non hai un límite claro, pero tamén se pode discutir. Entón, cando o mantemento preventivo, basicamente, sería todo aquel que se produce antes de producirse un fallo. É dicir, nós vamos a garantir que antes de que se estropee un ascensor, ven en base a que hai un funcionamiento por un número de horas, por un número de meses, por un número de anos, ou ben por outras medidas obxectivas, o caso máis claro sería nun vehículo os kilómetros recorrido, non? Vamos a realizar unhas tarefas de prevención da existencia de fallos, que normalmente é o máis custoso. Realmente, o que pasa é que é moi difícil de identificar cal é a validez ou cal é o resultado real deste mantemento preventivo. Todo o mundo sabe que se facemos un mantemento dun ascensor, cumplimos todos os criterios, todas as visitas, todas as inspeccións regulamentarias, o ascensor vai a durar máis horas, vai a durar moitos máis anos, pero realmente, ou dunha caldeira, pero realmente a dúbida que temos é canto é a efectividade dese mantemento preventivo. Eu sempre o recomendo, sobre todo, nas instalacións que sean estratégicas, é dicir, non podemos non facer ese mantemento cando estamos falando de instalacións que dependen o noso edificio. Se, por exemplo, hai un número elevado de xente que ten que acceder a un 9º piso, evidentemente a ninguén se lle ocurriría non facer un bo mantemento dun ascensor. Ou aquí en Galicia, se estamos falando dun edificio, dun concello na provincia de Lugo, que hai máis de frío que no resto de Galicia, evidentemente as caldeiras teñen que facer o seu mantemento. O mantemento preventivo sería continuado polo mantemento correctivo. O mantemento correctivo serían todas aquelas tareas, operacións que se producen despois de producirse un fallo ou unha incidencia. Normalmente, cando estamos falando de fallos, significa unha posta fora de funcionamento da instalación. En algúns casos temos incidencias menores que son significativas, pero que non chegan a poñer fora de funcionamento unha instalación. Por exemplo, se estamos falando dunha caldeira ou unha instalación de aire acondicionado que de repente empeza a fallar a funcionar de forma deficitaria, pero que non chega a impedir o seu funcionamento. Bueno, pois aquí, cando nos chamamos como consecuencia desto a un técnico para que nos veña a facer unha reparación, ou porque de repente un ascensor fai un ruido anómalo ou similar, estamos falando normalmente de mantemento correctivo, pero bueno, como antes vos falaba, non existe un límite claro entre o que é un aviso, porque o mantemento preventivo a condición sería en base a un coñecemento que ten un técnico, é dicir, nos di un técnico ou un usuario, non? Bueno, fai ruido, vamos a chamar a un técnico que revise. O correctivo sería despois de que haya unha caída importante das prestacións. E finalmente estaría o terceiro mantemento, a terceira forma, que sería o rediseño,
cando existe un fallo de forma repetida que non se pode resolver mediante un mantemento preventivo, que hai que entrar xa no que son as tripas da instalación e realizar cambios significativos, cando hai unha imposición normativa, non? Pois que che di, mire, pois, a partir de determinado momento non se poden utilizar, no caso antes falaba das ascensores, que teñen un umbral máis menos de 2 centímetros respecto do piso da vivienda. Entonces, que hai que facer unha modificación significativa na instalación. Ou cambio nas condicións de uso. É dicir, se nós temos unha instalación que está previsto para 50 usuarios e de repente pasamos a 500, vamos a ter que facer estas modificacións do que se chama o rediseño. Xa seguindo nas generalidades de por que é preciso facer un bo mantemento, sería, por un lado, estes tres ítems que vemos aquí. Por un lado, se trata dun beneficio para o propio titular, ademais de garantir que vayan a funcionar durante máis tempo as instalacións e un mellor nivel de prestacións, incrementará a vida útil da instalación e tardaremos máis tempo en facer a súa reposición, cual tamén vai a ter un coste, esa reposición que suele ser que ten un coste máis elevado, tamén durará máis tempo. A existencia de responsabilidades legais, despois falaremos desto, que é unha cousa que moitas veces pasa desapercibida, tanto en caso de que se produza un accidente ou en caso dun incumprimento de normativa, ou a obrigación de garantir outras normativas, en particular a normativa de prevención de riscos laborais ou a prevención de mantemento da lesionera no caso das instalacións térmicas, como pode ser calefacción, produción de agua quente sanitaria ou torres de refrigeración para aire acondicionado. Entón, temos estes tres motivos que eu creo que son totalmente claros e que nos obriga a que unha administración realice un bo mantemento ou que avance cara á excelencia do mesmo. Vamos a ver aquí, falando sobre as obrigas legais, que por un lado teríamos as obrigas en caso de accidente, as obrigas responsabilidade penal, e despois, por outro caso, temos a responsabilidade administrativa do cumprimento da Lei 21/1992 de Industria e os reales decretos derivados. Entonces, por un lado, nos obliga que todas as disposicións de seguridade industrial non son temas optativos, sino que son de cumprimento obrigatorio, sendo responsable o propietario ou titular das instalacións. En algúns casos pode ser unha persona que está en régimen de arrendamento, pero normalmente vamos a responsabilidade inmediata vai a ser sempre do titular, o que figura como responsable, como propietario, normalmente da propia instalación. Entón, isto ten unha serie de infraccións que serían leves, graves ou moi graves, que irían desde as militares hasta os 600 euros, que serían infracción mínima, hasta infraccións moi graves de hasta 100 millóns de euros cando se poñen en vidas humanas ou aparece un risco grave inminente para a vida das persoas, dos animales ou das cousas. Evidentemente, eu non conozco ninguna multa que se chegara a poñer de esas cantidades, pero sí que temos que as infraccións moi graves que se producirán por encima de 6 millóns de euros, que non é unha cousa tan descabellada. Cando falamos desta diferencia entre as diferentes formas de infraccións, basicamente temos a identificación, sería a infracción leve, sería cando se incumpre a normativa, en calqueira momento sería unha infracción que, evidentemente, en moitos casos vai a pasar desapercibida, pero estamos falando polo mero incumprimento. Cando xa estamos falando, cando esta infracción produce a existencia dun risco, un posible risco grave, nos vamos a infracción moi grave, serían moi graves as infraccións cando hai un risco grave inminente ou por infraccións graves de forma reiterada, de forma reincidente, que sería. Entón, isto é o principal que debemos de ter claro, que xa é unha responsabilidade administrativa bastante grande. No caso das instalacións municipais, a responsabilidade podería recaer ben no alcalde, o concelleiro delegado, ben no responsable cando hai unha relación de postos de traballo que está imputada, que asigna unha responsabilidade dun centro social, do concello, a un traballador público, ou ben nos técnicos municipais cando actúan baixo esta responsabilidade. Esta responsabilidade, quero tamén ter claro, non quero asustar a ninguén, que é moi limitada cando hai un cumprimento da normativa. É dicir, non nos poden... Unha cousa que podemos ter un incumprimento puntual
ou leve dunha normativa porque non se realizou o cumprimento en tempo e forma, pero non suele haber incumprimentos moi graves cando é por unha cando se fixo unha solución da normativa onde hai algún pequeno fallo, pero non suele haber responsabilidades nesta línea sempre que non hai accidentes, claro. Pero, bueno, reiterar que non suele haber repercusións graves cando estamos falando, cando se cumple a normativa ou cando hai intención, cando se cumple a normativa, por supuesto, pero cando hai intención por parte da administración en chegar a ese cumprimento de normativa e aínda que non se tomaron todas as medidas imprescindibles para acadala, si se ten avanzado respecto a isto. Aquí temos unha relación a continuación que vou a facer un pequeno resumen de cada un de, bueno, máis que resumes, comentarios de cada un destes a continuación no propio seminario para ir pequenas referencias a cada un destes reglamentos. En primeiro lugar, o reglamento xeral, que sería o Real Decreto 1644 do ano 2008, que sería a comercialización e seguridade das máquinas, que este reglamento se adaptaría a todas aquelas máquinas que non están reguladas por un reglamento obxectivo. Entón, se nos estamos falando, por exemplo, do resto de instalacións que sí que están establecidos, están reguladas por un regulamento obxectivo, existirán reglamentos que o precisan con maior calado. Aquí, por exemplo, no caso do reglamento de Reglamento de Seguridade e Comercialización das Máquinas, o único que nos di é ese reglamento que as máquinas teñen que ter un mantemento axeitado conforme as súas instruccións de fabricación, porque estamos falando, por exemplo, afectaría a escaleiras automáticas. Non hai un reglamento específico máis que escaleiras, salva escaleiras para acceso a discapacitados. Entón, aquí, como non existe un reglamento específico, que nos di isto é que, cando non existe un reglamento específico, se cumplirán as recomendacións do fabricante. No resto dos casos, na maioría das instalacións que coñecemos ou que utilizamos habitualmente, sí que existen regulamentos específicos ou Real Decreto que vai a decirnos cales son o réximen de funcionamento, o réximen de mantemento, o réximen de inspeccións de cada un. Aí tendes na propia pantalla, estamos falando, por un lado, instalacións petrolíferas, reglamento electrotécnico de baixa tensión, que é o máis común, xunto co de instalacións térmicas nos edificios, reglamento de seguridade contra incendios en establecementos industriais, en principio este non afectaría tanto os edificios de ámbito local, excepto que teña que pode haber algún establecimiento con esta normativa. O reglamento de combustibles gaseosos, este sí que é importante porque este é bastante habitual para gas natural, gases licuados de butano, gases licuados, etc. Reglamento sobre electricidade en alta tensión, que sería para aqueles instalacións con centros de transformación, que sí que nos concellos son bastante habituales, instalacións de alta tensión de distribución, o rexistro integrado industrial, que isto afecta máis que nada a protección ás propias empresas que realizan traballos no ámbito da seguridade, instalacións de protección contra incendios, que tamén afecta de forma directa, e despois aparatos a presión, os compresores, que pode haber en algún concello, pero bueno, son máis minoritarios. Despois, aparte destos, hai, creo que hai 6 ou 7 máis reales decretos, pero tamén que desenvolven esta lei de industria, pero que non teñen maior vinculación cos concellos, como pode ser os de grúas, ou aparatos de elevación, que entendo que os concellos, poucas grúas teñen. Respecto antes do que vos falaba da problema e onde podemos decidir onde cortamos o mantemento. Aquí temos que o mantemento ten un aspecto positivo que se falaban antes, pero un aspecto negativo dos custes, o significado económico que ten para un orzamento que en moitos casos está limitado, como os municipais, é a realización destes custes de mantemento. Entón, aquí, nestes custes de mantemento, respecto a esta gráfica versus a seguridade, o que temos é que, por un lado, os custes son claros, serían medios personais, pagar empresas mantenedoras, pagar organismos de inspección, asistencias, consultoría, etc. Entón, canto maiores serán, evidentemente, aquí temos unha regla intermedia que canto maiores son os custes, máis seguros vamos a estar. E canto menores sean os custes, máis incrementa o nivel de inseguridade. Cal é o punto óptimo? Bueno, o punto óptimo, evidentemente, vamos a fuxir das asíntotas, porque non ten sentido que pagamos un mantemento superespecial
super estratégico, como se fora unha central nuclear, que é o exemplo que se pon habitualmente do mantemento excelente, e ainda así tamén hai fallos, pero por outro lado tampouco vamos a non facer gasto de mantemento e limitarnos únicamente a resolución de fallos. Entón, hai un punto intermedio que é o que esa solución de compromiso, que sería o que se trataría de buscar, ¿no? Por exemplo, nos podemos estar sustituindo pezas cada vez que fallan, pero en algúns casos se sustituirán porque é imprescindible ou porque están moi deterioradas ou porque son pezas que son imprescindibles para un bo funcionamento das máquinas. En outros casos pode tratar de repararse ou pode tratar de facerse algún pequeno amaño para incrementar a súa vida útil. Isto é basicamente todo lógica e sobre todo o que temos na nosa casa na vida común. Outro punto moi importante que moitas veces pasa desapercibido é a información e documentación que existe no mantemento. Isto é imprescindible, sí que vos solicitaría ou vos instaría a que fixeras unha aposta pola normalización da vosa documentación, porque hoxe estades vos, hoxe hai un equipo de goberno, mañán hai outro, hoxe hai uns técnicos, mañán hai outros. É imprescindible ter normalizada esta información e documentación. E, por outro lado, o que é a información. No aspecto de comunicación. Tamén é estratégico que cando hai como forma parte tanto dos sistemas de comunicación interna e externa do Concello, dar a información á cidadanía sobre esta existencia dunha incidencia. O que non pode ser é que alguén empeza a decir, non, é que no Concello non vayas por ali porque están estropeados todos os ascensores e ali non se atenden. Vale, isto non se pode acceder ao quinto piso. Vale, isto é unha situación extrema, pero é algo que se debe de limitar. É dicir, a comunicación que se dé sobre o mantemento debe ser sempre clara, debe ser concisa e, sobre todo, non ir nin máis aló da información que se debe facilitar nin quedarse cortos. É dicir, se nós estamos tratando de resolver unha incidencia que pode ser grave, tampouco se debe exagerar esa gravidade nin quedar por debaixo. Isto, en moitos casos, pode pasar desapercibido, pero seguro que algún de vos tendes problemas que tivéchedes sobre como esa comunicación bidireccional, tanto cos afectados como co personal propio do Concello. E, finalmente, aí fago un pequeno resumen de como se debe notificar esas incidencias, sobre todo de cara a ir sobre todo de cara cando falamos da comunicación de erros ou de accidentes. É imprescindible, os ingleses falan das 5W, nós non temos esa necesidade, non usamos eso, pero sí recoller que calqueira tipo de incidencia provoque ou non provoque un accidente debería estar documentada con todos eses datos. Que é o que aconteceu, quen comunica esa incidencia, o desenvolvemento da incidencia, cando se produce, onde e por que se produce esa incidencia, se é conocido, se non sei, para que se dentro dun ano, dentro de 5, dentro de 10, volve a existir volve a repetirse ou volve a haber calqueira duda respecto a esta incidencia, que podamos podamos recurrir a saber que pasou en tal ascensor, en tal caldeira ou en tal equipo de aire acondicionado, porque toda a información que dispoñamos sí que nos vai a valer moitísimo de cara á xestión destas incidencias. Outro punto moi importante, que moitas veces tamén pasa desapercibido, é a xestión de revisións e inspeccións, que en moitos casos a xente as confunde, pero debemos de ter claro o que significan. Estas forman, tanto inspeccións como revisión, forman parte do mantemento preventivo das instalacións, porque se realizan antes de que se produza un erro. Hombre, pode facer unha inspección a posteriori dun accidente, pero normalmente estamos falando antes de producirse un fallo da instalación. Entón, a revisión sería as actuacións que fa unha empresa mantenedora para garantir ou para buscar o funcionamento óptimo dunha instalación. O caso máis claro que o entende todo o mundo é cando levamos o noso vehículo a un taller para que faga unha revisión cada 50.000 km, cada 2 anos, ou que sea. Mentres que as inspeccións son unhas tareas que realizan organismos de control, non a pode realizar calqueira taller, no caso dos vehículos, o entendedes moi ben, porque non sería a ITV, só se pode realizar esta inspección nun caso nun centro ITV, no caso
das instalacións de calefacción, de aire acondicionado, ascensores e demais, se denominan organismos de control autorizados, que son organismos independentes tanto das propias empresas mantenedoras como da propiedade, que o que nos vai a facer é unha inspección dando un resultado da misma que nos vai a decir se é favorable, cando non hai defectos graves ni moi graves, os defectos leves son a primeira vez que se dan, a condicionada ou a desfavorable, igual que no coche. Entón, no caso de ter inspección condicionada, hai defectos graves ou defectos leves que se repiten, e no caso da desfavorable é cando existe un risco grave e inminente tanto para o usuario como para o resto das persoas ou dos bens da propiedade, e se recomenda, o orden que dá o organismo de control autorizado é inmediatamente deixar esa instalación fora de funcionamento ata que se produza a súa reparación. E aquí tamén está establecido que a responsabilidade é do titular da instalación. Importante, cando antes falábamos da responsabilidade administrativa sobre o non cumprimento da normativa. Aquí, o que realmente é máis grave é cando temos unha inspección desfavorable, seguir utilizando unha instalación. Isto sí que realmente é un incumprimento moi grave. Ou cando temos unha inspección condicionada que nos dá un plazo de 6 meses para a súa reparación, non realizar, non cumprir esos plazos. Exactamente igual que cando estamos nun vehículo. A ninguén se lle ocurrir por aí sin a ITV pasada. Pois aquí sería exactamente isto. Así como nun vehículo non pasa desapercibido, porque no caso das inspeccións de tipo industrial, sí que a veces pasa desapercibido ou non se quere asumir. Vamos a comentar a continuación, basicamente, antes vos falaba dos diferentes reglamentos que temos, vamos a falar rapidamente de algunhas instalacións enerxéticas facendo breves referencias aos obrigas que ten cada unha delas. Empezamos polas máis habituales, que son as instalacións eléctricas, empezando pola alta tensión, que é a que supón realmente un serio período. Estas instalacións de alta tensión, as que teñen máis de 1000 voltios, serían os centros de transformación en líneas de alta que tendes dentro das propias instalacións nos edificios. Serían estas instalacións, teñen dous reglamentos de obrigado cumprimento, que basicamente o máis importante é que tendes que ter, aquí temos unha foto dun centro de transformación, por se alguén non se dá de conta, hai algunhas normas que son a realizar por parte da propiedade, como que este terminantemente prohibido o acceso, e que exista un peche, pero que nos centros de transformación de propiedade dos concellos suele existir, e despois a existencia dun réxime de prevención de riscos laborais que te obliga a ter ben traballadores autorizados para realizar calqueira tarefa con risco eléctrico, que serían tarefas, en algúns casos, moi sencillos, pero que existe un pequeno risco eléctrico, como o propio acceso a un centro de transformación, ten que estar autorizado o ordenanza ou o personal subalterno que vai acceder ao mesmo, e en outros casos, cando se realizan actuacións con máis peligro, ten que ser un traballador cualificado que ten formación específica no ámbito das instalacións eléctricas de alta tensión, que isto normalmente van a ser empresas externalizadas. Importante, cando estamos falando de centros de transformación, é preciso, obrigatorio, ter o mantemento contratado cunha empresa instaladora autorizada en alta tensión. Esta empresa vai a facer todas as tarefas de mantemento preventivo e, ademais, nos vai a informar das tarefas que temos que cumplir en cuanto a réximes de inspección, que vai a ser unha inspección trianual. Non existe, tanto en alta como en baixa tensión, non marcan unhas obrigas tan claras respecto a como se debe realizar ese mantemento, que o pode decidir, como mínimo hai que facer unha visita anual, pero que iso recae máis ben en mans da empresa mantenedora. Instalacións en baixa tensión, que estas as tendes absolutamente todos os centros, todos os concellos, en todos os edificios. E son as máis habituales. Son aquelas que son normalmente instalacións monofásicas, a 230 voltios, pode haber as trifásicas a 400. En principio non suele haber perigo de morte, pero temos que, por un lado, facer uns pequenos tareas de mantemento que pasan desapercibidas, a veces, como é o que é probar o botón de test dun diferente os elementos, despois creo que hai unha foto, temos aí que todos cando vamos ao cuadro de
control dunha instalación. O cuadro eléctrico, aí hai dous tipos de interruptores, que son os diferenciales e os térmicos. Os diferenciales teñen un botón de test que se debe pulsar como mínimo unha vez ao mes, vale, para garantizar que sigue funcionando. Despois aí tedes unhas recomendacións que podes ver que tamén son bastante básicas, bastante obvias, pero que non sempre se cumplen. Os cuartos eléctricos, tanto cuartos eléctricos como de instalacións de caldeiras, aquí xa non é, non se pode acceder de forma habitual, pero xa non fai falta que ter un peche como tal, pero non se poderá ser utilizado por outros fins. Ademais, en caso de deterioros de línea, en caso de actuacións, estas modificacións deben ser realizadas por un instalador electricista. Moito cuidado. Se chamamos un instalador electricista e ele realiza unha instalación, un motivo non está correctamente realizado, a responsabilidade é do propio instalador electricista. Se non chamamos unha persona que é un manitas, que é un aficionado, e realiza calqueira tipo de modificación, a responsabilidade é nosa, o cual é bastante importante chamar a sempre instaladores electricistas autorizados. Non é necesario un contrato de mantemento, pero sí é necesario que se realice, que se resuelvan todas as modificacións todo tipo de actuacións que non estén incluídas. Mira, aquí vemos os cadros eléctricos deben ser inaccesibles, deben estar pechados con unha chave, con un adhesivo de peligro por fora. O persoal, importante, non especialista, cando faiga, que son o personal de conserjería e similar, cando faga un cambio de luminarias, debe facelo sin tensión, porque cando estamos falando en actuacións con tensión, o que temos é que aparece o risco eléctrico. Mira, antes vos falaba do diferencial, do elemento superior, o que ven aí da marca BB, e non sei se vos apreciades nas vosas pantallas que ten aí un pequeno botón azul, ese é o botón de test. Ese botón se debe pulsar, no momento que se pulsa se interrompe a suministración eléctrica e que funciona. Si se pulsa e non para a luz, é que ese diferencial non está funcionando. Entonces, obligatorio, segundo normativa, pulsalo unha vez cada mes. Vale, despois, no caso de concellos, as instalacións de pública concurrencia teñen que facer cada 5 anos unha inspección periódica. Nos concellos, prácticamente, todas son instalacións de pública concurrencia. Entonces, espero que alguén dos que estedes miredes ou consultedes si tendes realizada esta inspección a cargo do organismo de control autorizado cada 5 anos. Normalmente, tamén vos informo que vai a dar negativa, non porque normalmente se fan son inspeccións moi estritas e se fan moitas modificacións nos concellos, que algunhas algunhas son realizadas en cumprimento estrito de normativa e noutras non tanto. Pero, bueno, isto non é grave no sentido de que normalmente nos van a dar un tempo sustancial, como mínimo de 6 meses, para facer a reposición, para cumplir a normativa de aplicación e, en principio, non debería haber problema. Eso que de negativa non nos debe asustar, porque igual que cando levamos, reitero, que ainda que non, tamén hai vehículos que son de titularidade municipal, se levamos un vehículo a facer a ITV, que nos de negativa, simplemente hai que facer a súa reposición. As instalacións de alumeado entrarían dentro das instalacións eléctricas. Aquí o que sería importante, que tamén a veces pasa desapercibido, é facer unha limpieza anual das luminarias, porque, das luminarias, das lámparas, ou similar, depende do tipo de instalación, porque hai unha pérdida que moitas veces pasa desapercibido por suciedade. O sea, se calcula que un 20% do que é a potencia se perde pola suciedade acumulada respecto do tempo. Se non estamos falando de instalacións que non se realizou unha limpieza en anos, pois evidentemente o problema que vai a ter é que, sobre todo porque eso pasa en moitos casos desapercibido. Entonces, no caso de despois hai algunha normativa como é a de prevención de riscos laborais, moita precaución no uso de escaleras portátiles, porque, como falaba unha vez un electricista, conocía eu, a electricidade en baixa tensión, o peligro é as caídas. É dicir, ninguén suele fallecer por un salto dun diferencial cando estamos falando de baixa tensión, pero sí as caídas no uso de escaleiras. Entonces sí que é algo. Instalacións de pararrayos aquí son instalacións que non entrarían por un lado dentro da normativa de máquinas e por outro lado da normativa hai unha UNE, porque non hai un reglamento de seguridade
tan claro de pararrayos. Non? En todo caso, sería cada 1 ou 2 anos, en función do tipo de pararrayos, realizar unha actuación de revisión por mantemento por unha empresa autorizada e instaladora, e cada 5 anos se debe facer unha inspección dos mesmos. Se trataría de unha instalación, a diferencia de cando falábamos de electricidade ou de calefacción, instalacións térmicas, os pararrayos suelen pasar bastante desapercibidos. As instalacións térmicas nos edificios tamén son moi habituales. Aquí temos unha vantaxe, bueno, todas as potencias superiores a 70 kilovatios deberían estar, teñen que ter un contrato feito explícito con unha empresa mantenedora autorizada por a industria. E ata 70 kilovatios non fai falta ter un contrato de mantemento preventivo e correctivo, pero sí que se realicen os mantementos periódicos. Estas potencias superiores a 70 kilovatios son prácticamente todas un edificio de tamaño medio xa pode ter unha potencia superior a estos 70 kilovatios. Entonces, en algúns casos, seguro que alguén se deu de conta que non existe ese contrato de mantemento, sí que vos isto a que fagades hai modelos en internet ou as propias empresas mantenedoras vos poden ofrecer tipo de contrato, o que si é que vos indico e reitero que se fagan contratos sempre con empresas que demostren ter ou estar autorizadas por industria como mantenedoras. No? Despois, as recomendacións das que falábamos antes, impedir o paso ás salas de caldeiras, aínda que non son tan peligrosos ni siquiera como os eléctricos, pero sí que non se poden utilizar nin como almacén, nin como secadeiros, nin como outros usos debido a que hai unha temperatura máis alta do normal. Despois, en canto ao mantemento, sí que se pode buscar a optimización no que é o funcionamiento. Tamén vos digo respecto a eso que non hai ninguna varita mágica, se queremos ter quente un edificio, é necesario gastar. Non hai, cando fai frío, aí hai un gasto importante. Pero, bueno, sempre se pode facer pequenas adaptacións para recortar, sobre todo para diminuir a necesidade térmica dun edificio, non? Tales como a independización dos circuitos, xogar con varios circuitos en vez de un circuito único para todo un edificio, ou non utilizar, ter unha programación, combinar eso con unha programación que nos facilite usar, por exemplo, cando estamos falando de aulas ou cando estamos falando de centros sociais, exclusivamente as aulas que se poden independizar o mantemento o consumo de calefacción e similares. Respecto a isto, tamén hai no reglamento de instalacións térmicas nos edificios, sí que hai hai un montón de tablas que son moi estritas en canto a tarefas de mantemento mensual, semestral, 2 veces cada ano. Normalmente o que vamos a pedir é unha revisión de toda a instalación cada 6 meses e, ademais, unha visita mensual á instalación para facer unha limpieza do queimador ou similar. Entón, aí, se alguén ten unha dúbida, no reglamento de instalacións térmicas ten toda, moitísima, é un mantemento que está moi acotado e que é moi completo, ademais, é moi estricto. Adicionalmente, o que temos tamén é as inspeccións tamén a cargo dos organismos de control autorizado en función se son instalacións de calefacción, en función se son instalacións de produción de frío, segundo esta tabla que tendes e que estará, despois do webinar, estará a vosa disposición. Bueno, se alguén ten alguna dúbida, que non olviden en escribir. Mantemento das instalacións de depósitos de gasóleo. Estos tamén, en moitos casos, pasan desapercibidos, sendo importante este mantemento dos depósitos de gasóleo porque pode haber pérdidas ou pode haber fugas que pasen desapercibidos se non se fai este mantemento. Entón, aquí existen estas, en función desa tabua que podedes ver, vamos a ter tamén actuacións por parte de empresa mantenedora e actuacións por parte de inspección. Non son mantementos, a vantaxe que temos, por exemplo, nos depósitos de gasóleo, non son mantementos en absoluto caros, mantementos máis caros son, evidentemente, os de instalacións térmicas, porque son os que exixe de ascensores, porque exixen unha visita moito máis frecuente, pero no caso de depósitos de gasoil vamos a ter unha visita, por exemplo, unha vez ao ano. Entón, non son mantementos, eu vos indicaría que non vos descuidedes, porque aquí o perigo que pode facer é que teñamos unha fuga nun depósito que pase desapercibida en caso de non ter contratado este mantemento, que, ademais, como antes decía, son obrigatorios. Temos aquí o mantemento tamén das instalacións de gas, que, bueno, son instalacións de almacenamento por tanto gases de instalación de gas por rede
como instalacións de gases con un depósito, aí ponemos unha foto dun depósito, donde existiría, por un lado, revisións por parte das empresas especializadas, empresas dadas de alta como mantenedoras de instalación de gas, e, por outro lado, as inspeccións polo organismo de control autorizado, aquí son cada 15 anos, son moito máis esporádicas, pero non vos olvidedes que se deben de realizar. O mantemento habitual das instalacións de gas son os de a diferente escala, pero sí que vos podedes pensar, cando antes todos tiñamos as instalacións de butano, que cada 2 anos tiña que vir un instalador, e se non vos acordades, se poñía as mangueiras, as revestía de agua con xabón para ver se facían burbullas. É algo que parece moi, a día de hoxe nos pode facer moita gracia, pero sería a forma máis eficiente de detectar a existencia dunha fuga. Xa, ahora, máis aló do que é o mantenimiento estritamente industrial, quedarían dous aspectos tamén importantes a citar, que entendo que non pasan desapercibidos, pero que a veces non somos tan conscientes, como son a prevención da legionellosis, que é unha bacteria que incluso pode causar a morte en caso de personas con problemas respiratorios, e no ámbito da prevención de riscos laborais. Aquí sería unha parte colateral coas requisitos no ámbito da seguridade industrial, pero que tamén son importantes. No caso das instalacións municipales, serían instalacións que teñen duchas de uso común, que teñen almacenamento de auga quente, por exemplo, no caso de duchas, é dicir, que ven con caldeiras eléctricas ou ven con caldeiras con caldeiras de gas, que teñen depósitos asociados. Aquí hai que cumplir unha serie de requisitos, tanto respecto na operatividade, como que o almacenamento este a máis de 60 graus de temperatura, e despois, en cuanto á existencia dun régimen de inspeccións, un régimen de mantemento ordinario, cunhas visitas unha vez ao ano para, sobre todo. Isto aquí aparece dous focos, inda que é moi completo, o reglamento de prevención da legionellosis, se pode ver, para que vos faga descargo un pouco do problema que xorde aquí, a legionellosis ten un punto óptimo entre os 35 e 37 graus. Entón, aquí o que se busca é evitar, ou na medida posible evitar esos 35, 37 grados, hasta 40 grados, para o cual a auga, cando está por debaixo de 20 grados, que é auga fría, non aparece ese problema da legionellosis, e por encima de 60 grados tampouco suele haber problema de legionellosis. Cando debemos de facer mantemento? Bueno, cando temos instalacións que están esta temperatura intermedia, que son as de auga quente no ámbito comunitario, tamén vos indico que respecto ás vosas viviendas non fai falta que se faga ese mantemento, e no caso de existir condensadores evaporativos ou torres de refrigeración de apoio ao aire acondicionado, que aí sí que é outro foco moi importante de aplicación. As tarefas de mantemento, eso sí, obligan a que sea únicamente por empresas especializadas, e ademais que todas as persoas que participen, incluso por parte da propiedade, nese mantemento, ben como vixiantes, ben como teñan o curso de mantemento preventivo da legionellosis, que é un curso que ten 25 horas de duración. Eu vos recomendo que se hai unha persoa, os concellos que teñades un certo tamaño, que teñades que exista esta prevención da legionellosis no voso concello, que preparedes a unha persona da vosa plantilla con ese curso, non para que el faga as tareas de mantemento, que sí que se externalizan, sino para que poida vixiar que se fagan, e para que sexa consciente de que se están realizando, da importancia deste mantemento. Sí que non é imprescindible que a propiedade dispoña dese técnico, pero eu o recomendaría, porque é unha formación que non é unha formación significativa, que non ten un custe elevado, e que se un día houbera un problema esperemos que non exista, en cuanto a existencia da legionela nunha das vosas instalacións, sedes o primeiro que dicir, pero mira, nos, aparte de ter o tema da prevención externalizado, ademais temos unha persona, dúas personas da nosa plantilla que sin facer esas funcións están preparadas para vixiar as empresas externas. Os mantementos dos ascensores, antes xa o decía, bueno, isto tamén ten un coste elevado, porque existe, no caso das instalacións de pública concurrencia, unha visita con periodicidade mensual, pero
son peligrosos, porque xa tamén estamos falando de que unha caída, un fallo nun ascensor sí que pode dar un perigo, ou incluso unha persona que queda atrapada e que non se realice a evacuación dos mesmos. Sobre todo, tamén ten un mantemento preventivo, é unha vez ao mes, resolución de incidencias, e despois unha inspección a cargo de organismos de control autorizado cada 2 anos no caso de instalacións de pública concurrencia. Importante, que a ninguén se lle ocurra usar ascensores en contrato de mantemento. Isto sí que é imprescindible e é o que da gravedade que falamos. ¿No? Quedaba os mantementos das instalacións contra incendios, que serían, son instalacións que conocidas por todos vós, xa hai tamén unha táboa no que é no Real Decreto 513/2017 con todas as tarefas que se deben de realizar con periodicidade trimestral, semestral, anual, cada 5 anos. Importante, os extintores teñen unha vida útil máxima de 20 anos e deben retimbrarse cada 5. Eso non vos despistedes. As instalacións de pública concurrencia por encima de 2.000 metros cuadrados terán tamén a correspondente inspección anual. Bueno, con esta transparencia finalizamos a miña exposición. Non sei se hai un pequeno turno de debate, máis que o que vos falaba, non tanto de preguntas, como de debate, de que aportedes algunha anécdota que vos pasou a vos, porque eu creo que isto pode ser moi enriquecedor para todos nós. Cando falamos de anécdotas, vou deixar a transparencia inicial. Entonces, non sei se alguén quere dar a súa, algún punto de vista respecto a algo ou facer algunha consulta ou similar, ou sobre todo, vos invito a que contedes algo que vos pasou, igual que vos queda algunha dúbida ou como o resolviches. Non sei se alguén... Entendo que todos vos tendes moitas anécdotas que contar, o sea, que non vos sintades incómodos porque seguro que son moi interesantes e podedes aportar moito. Bueno, non sei se é que ninguén se atreve ou... Non sei se abrides os micros ou... Bueno, se non hai anécdotas ou aportacións, moitas gracias en todo caso pola vosa atención. Indicar, como antes vos dicía, que se alguén ten algunha dúbida que quere resolver, podedes escribirme a miña dirección de correo electrónico, indicarvos que foi un placer estar aquí con vos, agradecer a Federación Galega de Municipios e Provincias a invitación e facilitar esta charla e indicar, reiterar a miña disposición a calqueira dúbida. Entonces, non sei se ahora... Espera, porque entrou aí Susana, non sei... Se nos mandan algo... Espera, Susana quere facer... Non sei, hai por aí ruidos de fondo. Que alguén levante a man, senón, ou que faga unha consulta polo chat. Porque ahora está falando Susana, pero non se oye. Non sei se ten o micrófono ela pechado ou ten aberto. A ver, hai por aí, Susana, estabas falando, pero non se che escoita. Si queres, por que non faz a pregunta polo chat? Si queres facer a pregunta polo chat. Non sei se está escribindo. Pois non sei se hai pregunta. Vale. Sí. Non sei. Mira, as inspeccións das instalacións
das empresas de gas non as fan as empresas distribuidoras, non. Vale, vamos a ver, sempre temos claro que as empresas distribuidoras non fan mantenimiento, vale? O que sí que é certo é que ti podes ter un contrato cunha empresa distribuidora no que se incluye o mantemento, pero ese mantemento é unha empresa subcontrata dele, unha empresa externa deles. Pero en todo caso sería sempre para revisións ordinarias. É dicir, o que son as inspeccións a cargo de organismo de control autorizado non debería estar incluído neste contrato. Vamos a ver, entendo que vos estades falando, por exemplo, que tedes un contrato cunha comercializadora, normalmente Naturgy, no cual se inclúe o suministro de gas e adicionalmente podes estar incluir que normalmente o pagas a maiores, eles te avisan e dicen, mire, cada 2 anos ou cada 6 meses hai que facer unha tarefa de mantemento. Normalmente esa tarefa de mantemento é a revisión, vale? É certo que en algúns casos incluso te poden chamar e decir, mire, que lle corresponde facer a inspección. Estritamente non a deberían de xestionar eles mismos, pero bueno, pode que en algún caso te xestionen esa inspección, pero as inspeccións como tal non as fan estas empresas. A fan sempre ou ben unha empresa mantenedora ou ben un organismo de control autorizado. Todo depende do contrato que teñades vos coa distribuidora, non? Normalmente sí que incluye unha revisión e a inspección a deberíades de contratar por fora, pero bueno, a pequena escala tamén te pode incluir, pero o que de feito, si miras o informe que te debe chegar, aínda que yo pagues a empresa distribuidora. Unha cousa que yo pagues a empresa distribuidora, pero o informe que deben de emitir debe ser ou ben dunha empresa instaladora autorizada en gas ou ben dun organismo de control autorizado. Non é a propia distribuidora. Vale. Non sei se hai algunha consulta máis por aí. Non sei se hai algunha cousa máis. Espera. Bueno. Non sei se hai algunha cousa máis ou algunha consulta. Non sei se está escribindo. Non. Non, é que non. Vale. Pois, con todo isto, bueno, reiteraros a vosa de gas canalizado, incluir as facturas de inspección. Claro, sí, pode incluir a inspección na factura, pero porque a encargaron eles, pero quen realmente a realizou é un organismo de control autorizado que vos sodes libres de facer, de encargar a comercializadora de gas esa inspección ou de facer independiente. Tamén vos digo, claro, cando unha empresa o que che vende gas é o mismo que che controla, se funciona ben, funciona mal, pois, bueno, dá lugar a máis dúdas. Sería óptimo se podedes encargar, o que pasa que ten un coste normalmente non máis alto, pero sí que ten unha logística de andar buscando unha empresa instaladora e similar pola vosa conta, non? Aí estaría esa outra opción que eu penso que pode ser máis recomendable. É dicir, bueno, sempre podes encontrar unha empresa que actúe de forma totalmente independente tamén da propia distribuidora. Pero, bueno, en todo caso, unha inspección, en todo caso, como cando falamos de que nunha ITV é máis fácil pasar a ITV en certa ITV da cidade que en outra. Normalmente esos niveles son moi similares. Pero sí, pero é importante que non son as empresas comercializadoras as que realizan esta tarea, senón que as externalizarán eles a un terceiro. Dolores. Sí. Hola, escoitádesme, sí. Hola, bons días. É unha cuestión, a ver se me podedes axudar. Eu levo, bueno, ensino, levamos o mantemento, como sabedes, os concellos, o mantemento e conservación das instalacións dos colexios, vale? A miña dúbida é en relación ás inspeccións que hai que realizar destas instalacións cada 15 anos de eficiencia enerxética. Si realmente os concellos son os que teñen que realizar estas inspeccións. A ver, o que recolle a Lei de Bases de Réxime Local é que son os concellos os que deben realizar as tarefas de mantemento dos centros de primaria. Vale.
esa inspección, sin ninguna duda, forma parte do mantemento das instalacións. Eu creo que sí. O sea, non hai dúbida, me refiero, porque así que a veces podemos estar entrando en dúbidas sobre si unha mellora de instalación onde empeza unha mellora, pero esas inspeccións sí que son, sí que eu creo que son, ademais está claro a normativa de aplicación. Vale, moi ben. A lei de base de régimen local fala do mantemento. Ese mantemento, o sea, esa inspección forma parte do mantemento. Outra cousa é si vos mandan facer, gastar para poder cumplir 500.000 euros. Entonces, bueno, aí sí que eso xa entraría do que vos falaba al principio da duda entre o que é o mantemento propio ou unha mellora extraordinaria das instalacións. Pero a inspección sí que formaría parte do mantemento. Vale, entón, independentemente da titularidade das instalacións, neste caso, que serían da Consellería, nós teríamos que realizar esas inspeccións, ¿no?, periódicas de cada 5 anos ou cada 15 anos. No. A ver, si non, Patricia, que está... non, vamos a ver, se non me equivoco, eu na norma, na normativa da Lei de Base do Réxime Local, inclúe o mantemento das instalacións de primaria por parte dos concellos. Eso entendo que é competencia municipal. No, bueno, bueno, sí, claro, está aí, Patricia ten aí, sí, que hai algún centro que pode ter, porque antes a propiedade que poida ser... Sí, hai, ten razón, porque están aquí indicándome que hai situacións excepcionales. A ver, como a norma xeral, sí que pode ser eso. Igual nun caso particular da titularidade ou que coexiste un centro de primaria e un centro de secundaria ou situacións particulares que podan darse, pero como norma xeral sí que eso forma parte do mantemento, esa actuación. Moi ben, moitas gracias. Sí, porque hai CEPS, claro, sí, ten razón que hai. Pero non, xa sería discutible en cuanto a... Vale, pois non sei se hai algunha cousa máis. Bueno, pois nada, agradecervos e indicar que estou a vosa disposición para calqueira dúbida que poidades. Vale. Estou.